Que tal están, señoras e señores? Se hai unha fin de semana intensa no mundo do remo, foi esta fin de semana do 14 do 15 de xullo. En terras galegas, ata 6 regatas. A ACT visitou Galicia, tivemos a posibilidade de desfrutar coa mellor liga do remo, coa mellor liga das traiñeiras, e ademais houbo actividade tanto na Liga Galega, na División A, como na División B. Temos 45 minutos por diante para debullar todo o que aconteceu nesta xornada, e para iso vannos acompañar dous convidados, como sempre. Un deles, Beni Silva. Que tal, Beni? Moi boa noite. Boa noite. Bueno, habitualmente non estás os domingos en Galicia. Aproveitamos hoxe que descansastes, creo que vai ser das poucas fins de semana que descansedes, bueno, para terte aquí no noso plató e comentar todo o que é a xornada. Pois moitas gracias por invitarme, vamos, por estar aquí. E o mesmo con Dani Pérez Fandiño. Dani, moi boa noite, adestrador da Sociedade Deportiva Tirán. Supoño que sería unha fin de semana extraña para vos. Sí. Remar en Galicia, dormir en Galicia, non viaxar, non ir ao País Vasco, a Cantabria. Extraña e agradable tamén. Agradable. Xa vos gustaría, non? Tedes que facer unha reivindicación para que en vez de unha fin de semana sexan 2 ou 3. Estaría ben, un poquinho de descanso sí que nos vería ben. Moi ben, pois con Beni e con Dani imos a repasar o que foi esta fin de semana e, como sempre, principiamos pola Liga Galega na súa División A. Comezamos coa Liga Galega, dobre cita, quinta e sexta xornadas, probas en Ares e Redondela e a primeira na Ría de Betanzos. Proba en Ares, terceira fin de semana. Non sei se a estas alturas, Beni, Dani, os equipos xa comezan a ter un punto de forma pola vosa experiencia en Liga Galega. Este mes de xullo é importantísimo para todas as traiñeiras xa ter a estas alturas un gran momento de forma. Home, sí, está claro que os objetivos teñen que estar claros. Se non estás arriba, non podes ir a playoff. Supoño que no caso de Chapela, que creo que sí que están interesados, non sei, me agora bueno pasado por renunciou. Meira supoño que tamén, logo está a Concha, senón as invitacións van a menos. Entón, bueno, supoño que o que gane a Liga Galega pues, está invitado e os outros xa veremos, porque a Concha cada ano vai cambiando as normativas e supoño que é un dos obxectivos, non, para estas traineras. Dani, ti deixaches a Liga Galega cunha soa división. Este ano produciuse un pouco esa dobre división, esa subdivisión. Dende fora, como a ves? Positiva? Que pode dar? En principio, en canto a espectáculo, en canto a intensidade de competición, é positivo, non? Porque tes aberto varios frontes. Por un lado están quen gaña ou quen disputa a Liga A, quen disputa a Liga B, e logo están quen intenta non quedar atrás na Liga A para evitar o descenso. É o que estamos a ver precisamente nas imaxes, como Vilaxoán volveu a gañar na súa quenda, e despois está quen vai a evitar o descenso directo. Por aí está esa pelexa dos 3 equipos ferroláns. Non sei ben se che sorprendeu que se meteran nesta división A tanto Mugardos como Ares ou a Cabana. Home, hai uns históricos, aí está claro que Mecos e Perillo, dous históricos que estaban, home, sempre son clubs de tradición. Pois sí, eu supoño que o sorprendido sería máis ben Perillo, creo no momento que falei con Javier, e estaban, home, afectoulles ese primeiro non clasificarse, non, nese primeiro momento, nese corte. Foi un pouco cedo, tal vez, en abril, un poquinho cedo, para algún equipo, supoño. A mí isto algún que se sorprendeu, supoño, non estaba ben preparado. Pero agora parece que o ten asimilado, porque eu falei con eles e están, bueno, pues para ascender con ganas e con ilusión. Está claro que é un bo objetivo, como decía Dani, pois é interesante, non? Tanto por arriba, por abaixo. Isto xa había un proxecto, eu recordo xa no 2003 de comentar isto, cando empezou a CT, pois incluso un chaval que estaba con nós, que era Chiqui, pois comentara e fixera un proxecto, un pequeno estudio sobre facer 2 divisións e eso, bueno, tardou tempo, pero eu creo que é positivo, que é bo, ademais. Aí temos as imaxes da segunda quenda con Amegrove, Carreiro 1, Chapela no 2, San Bertolameu no 3, Cabo no 4. Ti que coñeces, Dani, por exemplo, o campo de regatas de Ares, falase de que a Boia 1 pode ser un pouco perxudicada. Non sei cal é a túa opinión. Non comprobei os resultados, non analicei, non sei se nese caso nesta regata pois foi perxudicada, non? Pero que se ve que nas imaxes que sobre todo na zona de fora era unha regata complicada, non? Con esa corrientada de costado
pois supoño que nese tipo de mar pois Chapela se adaptou mellor e aí está o triunfo, claro. Aí temos a victoria de Chapela con tempo de 20 minutos e 41 segundos, con 9 segundos sobre San Bertolameu, 9 segundos por riba San Bertolameu e 10 a Megrove. E estamos a ver esa cámara on board, esa cámara dentro da traiñeira de Cabo da Cruz, que mellor para comentar o que está a ser o equipo de Cabo que a Beni Silva, que tantos anos foi adestrador de Cabo, Beni. Como ves o proxecto de Cabo desta temporada? Home, son chavales moi xóvenes, hai falta madurez, pero bueno, hai calidad, entrenan, teñen que ter un poquinho máis de tranquilidade, tal vez, e confiar máis e esperar o seu momento. Xente moi xoven, hai xente de 19, 20 anos, moi a plantilla un poquinho xusta, falta un poquinho ese punto de madurez no equipo, pero está traballando moi ben a canteira, Cabo está traballando moi ben, Mario e Gustavo están facendo moi ben, e eu creo que ten futuro, vamos, ten futuro, hai que esperar. Cabo que foi cuarta clasificada a 21 segundos, repasamos o que foron as clasificacións desta bandeira Concello de Ares. Esa regata na que se impuxo Chapela cun tempo de 20 minutos 41 segundos, a 9 segundos a Bertolameu, a 10 a Megrove, a igualdade na loita pola segunda posición, a 21 segundos Cabo da Cruz, a 38 Vilaxán, a 47 Ares, a 1 minuto 01 Mugardos e a 1 minuto 05 a Cabana. E de sábado xa saltamos para domingo, Redondela, este campo de regatas. Aquí, Dani, sí que ti eres un especialista, foches adestrador de Chapela unha temporada. Sí, a verdad que é un campo de regatas que, sobre todo con marea baixa, é un campo moi duro de remar, sobre todo nas calles, sobre todo na calle 1, ¿no? Nas máis cercanas á terra. Hoxe cuadrou coa marea un pouco máis alta, casi, bueno, as 2 da tarde era a pleamar, o sea, non sería tan duro, pero seguramente os que vogaron máis hacia a terra pasarían máis dificultades para facer a regata. Outra vez Vilaxoán moi distanciada dende o inicio, parece que nesta primeira quenda, bueno, aí está a pelexa por ver quen sae da primeira quenda, se entra Vilaxoán, se entra Cabo da Cruz, habitualmente Vilaxoán, pero está a dominar con moita claridade esa primeira quenda, afastando toda a posibilidade de descenso. Mugardos foi sempre segunda na súa quenda, Ares terceira e a Cabana cuarta, unhas posicións moi marcadas dende o principio da regata, esas posicións das 4 últimas clasificadas en a quenda 2. Aí estamos a ver a parte final, a chegada de Vilaxoán, ese dominio de Vilaxoán, unha traiñeira, Beni, que pouco a pouco vai dando pasos firmes, pasos cara adiante. Eu sempre lles dicía aos chavales que aquí o asunto é esperar, ter paciencia, ter tempo, o sea, tes que o que aguante é o que gana normalmente, tes que ter tempo, ter un equipo, ter un bloque máis ou menos consolidado, un grupo grande de 10 ou 12 que estén aí constantemente e esperar, e irse xuntando. O remo é un deporte, unha trainera, é difícil empujar todos a vez e que vai ao barco fino, pois leva tempo e hai que estar, eu creo que hai que ter paciencia e esperar, e Vilaxoán é o que está facendo, pois ten paciencia, vai pouco a pouco, indo a máis, e eu creo que ese é o camiño que debe seguir, vamos, eu creo que está no meu camiño. Aí temos imaxes da segunda quenda, Megrove Carreiro 1, San Bertolameu polo 2, Cabo da Cruz polo 3 e Chapela no 4. A primeira ciaboga igualadísima, estiveron as 4 traiñeiras nun segundo, pero na segunda Chapela conseguiu meterlle 3 segundos a Megrove e 9 segundos a San Bertolameu. Ese foi o gran duelo da xornada, o duelo Chapela a Megrove. Parece, Dani, que son as dúas que se poden levar o gato a auga ao final da temporada. De momento, 6 probas, 5 delas puntuables, 4 vitorias de Chapela, 2 victorias para Megrove. Sí, con permiso de Meira, lógicamente. Con permiso de San Bertolameu. San Bertolameu ten un equipo bastante experimentado e seguramente de guerra. Pero sí, mostrase en principio máis en forma tanto a embarcación de Amegrove como a de Chapela, sobre todo a de Chapela. Está sendo un poquinho máis regular. Sorpréndeche este inicio de temporada tan forte de Chapela, sobre todo cando viñamos dunha temporada pasada na que Amegrove arrasara, fixeron non sorprende porque tanto en bateres como en trainerillas fixeron unha gran temporada e aí están. Non sei, Beni,
Home, non conozco directamente, eu conozco algo de Amegrove, algúns chavales que estuve con eles en Perillo e tal, e, vamos, Amegrove ten unha tripulación moi veterana, e saben como está con oficio. Eu creo que Amegrove, non sei que pasou este fin de semana, non sei tampouco a calidad que ten Chapela, pero Amegrove ten un equipazo para min, vamos, un equipo moi veterano, con moito oficio, moi serio, e, bueno, pues estará, non sei, o planteamento, pero eu creo que van a dar guerra, vai ser difícil. Amegrove ten moi bo equipo. Aí temos a Chapela, de momento, en primeira posición, erguendo a bandeira de máis coa camisola de líder. Escoitamos os protagonistas da regata de hoxe. Para nós foi un fin de semana moi completo, tanto por onte que metemos bastantes puntos a Amegrove, e xa distanciamos bastante máis que o rival máis directo, e moi contentos pola regata de hoxe, gañando en casa, diante da nosa xente, moi ben. Que Amegrove vai ser o rival máis duro, e Meira creo que tamén vai subir co paso das regatas o seu nivel, vai ir a máis, nada, intentar manter este nivel e arañar os máximos puntos posibles. Cando estás arriba, como ano pasado, aunque teñas unha pequena diferencia nunha calle ou un día che salga algo un pouco mal, vas a ganar igual. Cando están as cousas como este ano, con un equipo que está facendo as cousas ben, que te apreta, un mínimo fallo que teñas ou un pouco de suerte menos que teñas, pois pódeche pasar factura. Temos de palas ahora antes de empezar a temporada, chegaron un pouco tarde, as palas son diferentes as que tiñamos, e nos está costando moito adaptarnos a elas. Este ano quizás sexa o ano que chegamos peor preparados as primeiras regatas, polo tanto é o ano que temos máis mellora de cara a agosto, de acordo? Aí escoitábamos a protagonistas e aí vemos a cámara que estivo nesa traiñeira de Amegrove, unha traiñeira de Amegrove que, Dani, hai que dicilo todo, perdeu potencial, remeiros que lle marcharon a Liga ACT, que se han de notar moito, remeiros que están en Castro Urdiales, como son o caso de Peña ou de Folgada. Sí, pero sin embargo tamén, bueno, pois se sumaron a Serradilla. Claro, sumaron a xente tamén con experiencia e con oficio, como decía Beni. Eu creo que por potencial ten un equipo para facer unha gran temporada, ¿no? O que pasa que, bueno, Chapela, o que comentaba antes, viñan motivados, viñan altos de moral, seguramente por tanto bateles, trainerillas, e con ganas de refrendar en traíñas, ¿no? E, bueno, o que comentaban antes é que, certo, en canto hai un poquinho de igualdad, unha mínima diferencia... Pequenos detalles. Sí, pequenos detalles de algunha corriente, algunha bolla, un metro de máis, un metro de menos, xa significa a vitoria ou quedar segundo. Aí, mos coa clasificación desta regata, a bandeira Concello de Redondela e a segunda victoria nesta fin de semana para a traiñeira de Chapela. Estes foron os tempos. Amegrove non, iso está mal. Chapela, primeira clasificada, 19 minutos e 39 segundos. A 2 segundos tan só Amegrove, a 14 San Bertolameu, a 17 Cabo da Cruz, a 32 Vilaxoán, a 42 Mugardos, a 50 Ares e a 51 segundos a Cabana. E así queda a xeral da Liga Galega despois desta fin de semana. Unha xeral encabezada por Chapela con 38 puntos, 33 Amegrove, 32 San Bertolameu, 26 Cabo da Cruz, 21 Vilaxoán, e con 10 puntos en posto de promoción de descenso Mugardos e a Cabana, 9 descenso directo para Ares. Para mí unha das mellores regatas que fixemos foi o Campeonato de España do 96, non? Más que nada porque chegábamos ali como un club moi pequeno que nunca participara nun Campeonato de España, no que prácticamente nadie daba un peso por nós. Chegábamos a codearnos con clubes grandes como naquele momento era Orio, San Juan, Costape e tal. E, bueno, demos o callo o sábado en unhas condicións moi malas, que nos rompeu un tolete, costou moitísimo pasar, o patrón estuvo moi fino e meteu na final. E despois da final conseguir unha medalla de bronce para o club, que foi a primeira da historia do club de Ramón Amegrove, pero, bueno, era unha cousa un pouco grande, non? Viveuse de unha maneira especial, porque, bueno, un club tan pequeno como o noso, chegar no 96, despois de 16 anos de historia xa, todos os anos pensando neso, pois era algo moi impresionante, non? O compañerismo que había, todo foi impresionante. A Diputación da Coruña do 2000, cando armaba, estuve unha temporada en Rianxo remando, os amigos, o ambiente da afición foi extraordinario, que se tiraron ao mar, ganamos a regata o centésimas con Cabo de Cruz,
foi unha regata moi bonita, disputada, os recordos inolvidables, porque era a primeira bandeira que gañaba Rianxo. Por ser a primeira sempre che marca un pouquiño, non? Porque vas ali sin conocer o que te vas a encontrar. E gañar, pois, é o máximo logro, non? E logo fai 2 anos tamén tuvemos bastante problema co equipo, que conseguíamos tamén a bandeira da Concha, que foi empopando, que eso foi tamén unha sensación unha pasada, vamos. E logo, ano pasado, pois tamén tuvemos problemas para salir, porque hasta o último momento non xuntamos equipo. E, sin embargo, a temporada saleu perfecta, porque gañamos tamén o Campeonato de España. E logo rematámola coa bandeira da Concha. Lembranzas dese equipo feminino, lembranzas que seguro que tamén lle gustan a Beni. Sí, é moi bonito, sí. Ganar é moi bonito, sí. Como falaba Andrea. Sí. Bueno, pois imos ir, División A, agora coa División B, o que acontecía este fin de semana na División B da Liga Galega. Tamén había 2 probas, bandeira Concello de Rianxo o sábado, bandeira Concello do Grove o domingo. Moitísima xente na bandeira Concello de Rianxo, o día final acompañou, e aí temos as participantes na primeira quenda: Morrazo, Perillo, Coruxo e Cesantes. Sorprendía ver, Benit, ti que foches adestrador de Perillo, a Perillo nesa primeira quenda. Non, xa che digo, non sigo moito, pero sí, home, alégrome por eles, porque teñan bastantes problemas cando estaba ali xa, de xuntar xente, de ter canteira, de... Hai medios en clase diferente ali en Coruña, non? Costalles xuntar xente, costalles facer canteira, non é porque non intenten, a verdade que é tremendo, non? Difícil, non ter xente aí, o que che dá consistencia. Cando tes unha boa canteira, os equipos e os clubes son máis consistentes, porque non dependes moito da xente que che poda vir, non? Entón, bueno, hai que seguir en esa línea traballando, supoño que buscaría algún chavales e eso, pero bueno, o nivel non é o nivel daquel Perillo daqueles anos, non? É un nivel diferente, non é o Perillo dos anos 2000, é diferente, este é un nivel diferente, non? Pero bueno, están aí, hai que seguir traballando, aquí non hai outra historia, non? Temos que, nos clubes, hai que traballar e traballar. E se este ano saquei 4 chavales para arriba, por ano a ver se podo sacar outros 4, ou 3, ou 2, os que sean, hai que seguir. Perillo que fixo prácticamente en solitario, como non a contrarreloxo, a súa quenda. Na segunda quenda entraron Esteirana, Puebla, Robaleira, Rianxo e Mecos, que defendía o liderado, defendía a primeira posición. Unha traiñeira de Mecos que foi marcando o mellor tempo en todas as referencias, con Puebla seguido moi de preto, por debaixo dos 10 segundos, Robaleira que estivo un pouco máis frouxo que noutras ocasións, gran mérito que ten esa traiñeira de Robaleira, pero no global, Dani, sorprende que Perillo, que prácticamente, como dicimos, fixo unha contrarreloxo, que foi ela súa contra todas, ao final acadase o mellor tempo. Sí, supoño que moralmente e tamén técnicamente, ¿no? Se irán encontrando pouco a pouco, encontrarán a súa mellor forma, a súa mellor versión e empezarán a loitar por esa Liga B, porque é o lóxico, ¿no? Se foi un pau, pois quedar fora da Liga A, pois seguramente estuveron hasta fai pouco pois amortiguando ese pau psicolóxico. Aí estamos a ver a traiñeira de Perillo celebrando esta primeira bandeira da temporada, e imos a seguir o que son os líderes da clasificación, a Mecos. Curioso, Mecos exemplifica regularidade, Ben e Dani. Non gañou ningunha das 4 probas puntuables, pero aí están de líderes. Tampouco baixou nunca do terceiro posto. Pero eso, a regularidade, está claro. Se aguantas aí regular, pues non sei, os cambios, o equipo que ten, un equipo, sabe Dani, porque incluso ten rapaces aí en Mecos, un equipo feito, confeccionado a última hora. Sí, a última hora, ten mérito, é un pouco, bueno, é o premio o que se busca coas ligas, ¿no? Ese objetivo de premiar a regularidade. Aí temos o traballo de Mecos, como foron sempre primeiros na súa quenda, e quedámonos cunha imaxe. Esa imaxe, chegar reventados á meta, eles gañaron a súa quenda, agora comunican o tempo de Perillo, e esa carraxe
por ter sido inferiores no tempo global á traiñeira de Salgado Perillo. Bueno, aquí cando hai diferencia de tandas é peligroso tamén aventurar, non entra un pouquiño de vento e cambian as condicións moito. Aí en Rianxo había nordeste e vento de costado e é difícil, é un vento sin tablado que para o remeiro, por lo menos para mí, nunca me gustaba nada remar, prefiero o sur e eso, o vento norte, move chapala, non sei que, é difícil remar con ese vento, ainda que non haya moita ola, sí que está sucio, é ventoso, vento de costado. Por eso tal vez Perillo fixo unha boa regata no Calita e unhas boas condicións para entrenar, o sea, hai mar aberto, entrenas en dificultad, non? Entrenas en desequilibrio, entonces, bueno, pues dominas máis. Notase moito, os equipos que entrenan en mar aberto suelen dominar mellor a embarcación, non? Teñen eso, pues eso, o equilibrio entrenase con desequilibrio, non? Entonces, bueno, estás en desequilibrio, cando ves logo a un mar calma ou con menos dificultad, sueles, digamos, rendir máis, non? Aí temos Un dos problemas que hai é rendir cando hai malas condicións. Aí temos a bandeira Concello do Grove, este campo de regatas sí que o coñeces a perfección, Dani, porque foi preparado, foi exactamente o mesmo, prepararon o sábado para vos e o domingo para a División B. Sí, con diferentes condicións, ¿no? Porque as mareas influyen bastante e o vento, ¿no? Pero bueno, sí que foi un campo un pouco extraño porque equipos que viñamos de facelo ben, tanto nós como a Portugalete, pois polo carreiro de fora o pasamos bastante mal. Aí estamos a ver, quenda número 1, Morrazo moi superior a Cesantes, a Coruxo e a Rianxo, e na quenda número 2, Perillo Carreiro 1, Mecos Carreiro 2, Esteirana Carreiro 3, a Pobra Carreiro 4 e Robalira Carreiro 5. Duelo Perillo-Mecos, non sei se Carreiros 1 e 2 tamén algo favorecidos. Como eu estuve no sábado ali, para mí claramente eu quería Callón, porque, bueno, era vento oeste, creo que aí é máis norte, creo, era oeste e ibas bastante abrigado, o espigón aquele vos abrigaba e hasta unhas pedras que había ali dentro abrigaba bastante. E de feito para Callón ganaron menos Caico, que iba pela na 2, na última tanda, ganou na primeira manga, Portugalete, que foi pola 1. Castro. Ganou un Castro pola Callón e ganou na segunda manga, ganou San Juan pola Callón tamén. O sea, bueno, apuntaba todo a que ou moitos vatios tes para enxugar esos poucos segundos, non? Que te aventajan no caso de Caico, que bueno, ten potencial, non? Ten moito potencial, entón, bueno, pues, pola calle 2 que era unha boa calle tamén. Aí estamos a ver. Aquí tirando pola 3 ou pola 4. Pola 4, nos toca. Pola 4, a primeira hacía boga así tamén un poquinho frouxa, un pouco aberto, entraron. Sí, que querendo ganar o mellor para a volta e ali, no primeiro xa vos costou moito ali no primeiro largo. Estamos a ver a chegada nesta proba de hoxe da División B. Chegada en primeira posición de Salgado Perillo, por diante de Mecos Mondariz. Mecos que foi sempre cabeza de regata, tivo un problema, perdeu marca un remo e ao final levou Salgado Perillo, recurtou 11 segundos no último longo e conseguiu a segunda bandeira da fin de semana. E así queda a clasificación nesta Liga Galega División B, con Mecos Mondariz 30 puntos, Salgado Perillo 27, Robaleira e a Pobra con 25, Morrazo con 20, Rianxo 18, os mesmos que Esteirana, 13 para Coruxo e 4 puntos para Cesantes. E xa imos coa Liga CT e cun gran debate que se vai abrir aquí nesta nosa mesa, pero antes queremos ofrecerlle unha reportaxe, e esa nova traiñeira que se comezou a construir fai 2 anos e que pouco a pouco van adoptando todas as traiñeiras da CT. Tamén hai algunha na Liga Galega, San Bertolameu, Mugardos, Morrazo. Pouco a pouco vanse adaptando a esta nova traiñeira. Imos a ver a reportaxe e despois comentamos. Falar de KERS ou de difusores dobres e falar de tecnoloxía, de innovacións a súa maneira tamén posibles na Fórmula 1 do mar, nas traiñeiras. O construtor Juan Luis Amilibia inventou a evolución, un novo molde, unha embarcación coñecida como platanito pola forma da quilla, con curvaturas nos extremos, na proa e na popa. Un novo tipo de traiñeira que facilita o xiro, a áxil virada nas ciabogas e que xa introduciu Caico na Liga San Miguel a campaña pasada. Hondarribia, San Xoán e San Pedro fan agora probaturas. La diferencia que tiene es pues, que tiene el arrufo que tiene, ¿no? La diferencia que tiene es esto, ya ven. En vez de la quilla recta,
tiene más arrufo a proa de popa. Entonces lo que hace es girar mejor. Es un modelo innovador al que nos estamos, digamos, acoplando. Todavía estamos conociendo sus puntos fuertes y sus puntos débiles. Tiene pues, una curvatura tanto en proa como en popa que le permite girar más rápido, pero a su vez esa pérdida de contacto con el agua en esas zonas le hace ser más inestable. Entonces, pues bueno, hay que ajustar determinadas medidas, determinados parámetros. O platanito ten cada vez máis adeptos, sobre todo na ría, no mar en calma. Desatouse a revolución a Milibia. La gente se está empezando a inclinar en que es así, que hay tipos de regatas que le van mejor que otros, ¿no? Sobre todo los de ría, pero yo todavía no las tengo todas conmigo. Yo creo que puede ser un bote rápido también en la mar, pero que no, a día de hoy todavía no sabemos sacarle el máximo en esas circunstancias. Yo creo que al final terminaremos todos utilizando las dos embarcaciones en función de las características del equipo y de las condiciones de la mar en cada caso. Transmite seguridad de la vieja y aparte, pues bueno, viendo condiciones, cuando haya mucho viento, igual cuando las condiciones no son tan normales, pues da un poquito de miedo probar la nueva. Si tuviera que remar yo ahora mismo en Moaña y no hubiera nada de viento y tuviera que hacer un tiempo muy bueno, pues cogería esta porque evidentemente las ciabogas recupero mucho tiempo. Yo creo que en cada ciaboga, si lo haces perfecto con la técnica antigua y con esta, yo creo que puede haber 3 segundos de diferencia en ciabogas. Segundos que poden supoñer bandeiras. Segundos que poden supoñer bandeiras. A debate, Ben e Dani, influe tanto? Eu vivín hoxe, o comprobei hoxe con San Pedro, no? O duelo con San Pedro, mirouse que no primeiro longo levábamos certa vantaxe e nos ensugaban toda esa vantaxe na ciaboga. Logo en terra igual, eu creo que considero que fixemos unha boa ciaboga e eles salen un pouquiño antes enfilados, ese pouquiño, pois, como decía Corta, pois son 2 ou 3 segundos. E 3 segundos son moitos segundos, sobre todo, hai que multiplicar 3 por 3, son 10 segundos, que é moito tempo. É diferencia, o que pasa é que estás falando de moitos cartos, e do que comentaba Joseba tamén, que hai certo medo a meterse nesa traíña en determinadas circunstancias. Entonces, comprar unha traíña, gastar máis de 30.000 euros nunha embarcación nova, utilizala en 5 ou 6 regatas, pois hai que ter un poder económico importante. Beni? Home, xa resume moi ben Dani todo isto. Non é só o tempo que aforras, senón a energía que aforras. Porque, claro, ti, para o barco volver a arrancar dunha ciaboga é un coste importante energético, non? E iso non só o que ganou na ciaboga, senón ese plus de energía que lle queda para soltalo despois ao final. Ele pasoulle, bueno, claro, o deles foi clarísimo, non? Incluso ao final apretaron, pero, bueno, os outros aguantaronlle por pouco, pero aguantaron. Fixeron boa regata hoxe tirán, pero San Pedro, pois eso, pois se comeu nas ciabogas, está claro. Estará na nosa boca, na nosa mente, ao longo de toda a temporada. E xa imos a repasar o que acontecía na Liga ACT esta fin de semana, a fin de semana na que a ACT chegaba a Galicia, e na que vimos unha proba do sábado, Dani, Beni. Obviamos a primeira quenda e na segunda vimos a unha San Xoán realmente extraordinaria, colosal. Home, vamos a ver, os equipos, salvo o que queira ganar a Liga, que é difícil, ganar unha Liga, plantearse ganar unha Liga é difícil, porque, bueno, ten un coste tremendo, a mellor non podes facer tantos cambios, tens que ir a asegurar máis os resultados, etc. Eu creo que van máis. Todo o mundo está preparando a gran final, xa sabemos o que é a Concha. Entón, bueno, todo o mundo xoga, hai 2 equipos que xogarán a Liga sin ansiedade, eu non os vexo con moita ansiedade tampouco, non os vexo demasiado preocupados por ganar a Liga, vexo preocupados por por ganar regatas, por estar arriba, por ir afinando os equipos, pero non por ganar a Liga. Onde arriba vexo moi tranquilos, e Caico tamén bastante tranquilos, non vexo que queren ganar regatas, queren estar aí, por máis que nada por confianza, por ir a poñer a punto o equipo, afinando, e fíjate que facer 5 ou 6 cambios dun equipo dun día para outro, bueno, pues tens que ter moitísima confianza nun equipo para que se salga ben. É o que fai Tirán todas as fins de semana, Dani. Sí, pero... Por filosofía, dende o principio de temporada. É a filosofía que levo desde que estou en Tirán, o sea, facer tantos kilómetros no mar, tantos kilómetros en carretera, e deixar algún remeiro sin disputar unha regata en todo o fin de semana é algo durísimo, ¿no? Eso por un lado. Por outro lado, pois,
teño 20 remeros que teñen nivel os 20, o sea, teño confianza en eles. A tempada se fai longa, a verdade que se fai longa, se non faz cambios, pois chegas moi susto a esa cita que decía Beni, no? A gran final, que a Concha todos queremos chegar ben. É unha filosofía que creo que se está estendendo, ao principio non había tantos cambios, se disfrutaban moito cada regata, ibas máis sobre seguro, hoxe en día xa se miran máis cambios en todas as traíñas. Carreiro 4 tocouvos, xa facías un apuntamento con anterioridade, perxudicóvos nesta quenda de honra? Eu creo que sí, pero non só polo noso resultado. Primeiro, porque tuvemos boas sensacións, os chavales chegaron contentos coa sensación que tiñan dentro do bote, e impotentes por outro lado, porque decían que ese non era un resultado real, ¿no? Porque, bueno, quintos está ben, pero a máis de 20 segundos do primeiro quedábamos fastidiados, ¿no? Pero tamén Portugalete, que viña da regata anterior de facer un regatón, pois o pasou mal por ese carreiro. Entonces dá pensar que había un poquinho máis de corriente nesa zona. Estamos a ver as imaxes da victoria de Kaiku que ademais recuperaba a posición de líder na CT, unha posición de líder que non lle ia durar nin 24 horas. É o que dicía Beni, Kaiku mete 7 trocos, o equipo baixou un pouco, un peldaño, un chanzo ao seu rendemento, e imos a ver xa as imaxes do domingo. Unha mañá fermosísima en Moaña, gran campo de regatas, gran expectación, supoño que tamén importante para o mundo do remo, o ambiente que se viviu ali no Porto do Con, e unha primeira quenda que en principio non ia ter trascendencia e que si tivo, porque Castro fixo un bo tempo, pero despois que aconteceu? Dani, Beni, aumentou o vento... Castro fixo un regatón, eu vin a regata e fixo un auténtico regatón, moi ben, adiante sempre, ben consultados, vinos moi ben. A variación do vento foi pequena, creo eu. No, eu non apreciei variación. Marea, a mellor pudo afectar algo, pero Castro fixo un regatón, non estaba ali, vino por a tele e, bueno, a apreciación de vento pouco, se variou moi pouquiño, non sei, a marea estaba subindo, prácticamente estaba... O tempo está aí, o sea, 19-27 para o primeiro da primeira quenda, eso fai uns anos non acontecía. O longo que había no campo era o longo que tiña que haber. Todo o mundo na bancada de delegados falaba do vento, que subira un pouco o vento, que a xente non se explicaba moi ben por que Castro fixera tan bo tempo e por que estaba a superar ao resto de traiñeiras. O que sí fixeron unha gran regata, eso por un lado. Logo, a diferencia marcaron, polo menos coa nosa tanda, a marcaron o primeiro longo. Hai moita diferencia en Portugalete, que foi o primeiro en virar nesa primeira regata, nos acaba 8 segundos. 8 segundos. É moita diferencia. Entón, se hubo algo, hubo no primeiro longo. Pero xa digo que Castro fixo unha gran regata e un gran tempo. El 19-27 está moi ben. Con que sensacións te quedaches da regata de domingo? Bueno, eu intento que as miñas sensacións externas non influyan na opinión dos remeiros. Sempre escuito primeiro os remeiros. Eles acaban contentos a pesar dos, como se mira na imaxen. Aí ese barco molestou-vos un pouco. Sí. É normal, a ver, nós estamos agradecidos do apoio porque levamos 3 anos respirando un apoio tremendo en Tirán, ¿no? Pero hai que ter cuidado nese sentido porque había bueno, pois barcos en marcha, e máis que o remolino que xenerou foi o fume que estaban xenerando, que tanto no primeiro como no terceiro longo decían os remeiros que chegaron a abafar con ese fume. E esa champa final de Tirán que nos puxo o corazón un puño, Beni, porque foron 4 segundos en 150 metros, que casi lle roubastes a San Pedro. No, hai que ter unha gran preparación. Felicitarlos aos principiantes, ¿no? Está moi ben preparado o equipo está moi ben consultado, empujan todos á vez. Está ben traballado o equipo, moi ben luchado, sobre todo están motivados, que é importante, manter a ilusión, é moi importante. O aspecto mental é o forte deste equipo, O sea, eles mesmos se denominan como que están un pouco tolos, ¿no? Porque chegar ese último longo e sacar ese extra que teñen é mental, sinceramente é mental, porque hai que ter unha confianza en o que teño eu, o que teño o meu compañero que teño ao lado e que teño diante, que teño detrás, unha confianza tremenda. E aí estamos a ver, sorprendemos a victoria de Urdaibai, por fin aparece Urdaibai gañando bandeiras.
Non, o Urdaibai estaba aí, está claro, o equipazo ten un equipazo tremendo. A miña estaba salindo en Portugalete que vin esa regata ali a semana pasada, pois a verdade é que tiveron mala suerte pola calle, porque foron diante, iban aí, e claro, nas voltas, pois, os que viñan polo medio, con aquela correntón que había ali, con el ventarrón viñan voando, pola calle 3 viñan voando para arriba. Aí temos o equipo de Urdaibai que celebrou en Galicia esta bandeira tamén con acento galego, 3 remeiros de Urdaibai, 2 que formaron na bancada de hoxe nese equipo que conseguiu a vitoria, e así queda a xeral da Liga ACT despois de 6 probas. Hondarribia 65 puntos, Kaiku 62, Urdaibai 56, aí está a Sociedade Deportiva Tirán con 52 puntos, por detrás San Xoán 50, moi apretada esa loita pola cuarta posición, San Pedro 42 e por abaixo Castro Urdiales, Astillero, Portugalete, Pedreña, Zumaia e Ciervena. How are things on the West Coast? I hear you moving real fine. You wear those shoes like a dove. Let's cut those shoes, we'll go roaming in the night. Well, how are things on the West Coast? You keep it moving to your soul's delight. De cantos longos consta o percorrido clásico dunha regata de traiñeiras? 3. Catro. Onde vai colocado o patrón? Na proa ou na popa? Na popa. Cal é a media de tempo que se emprega nunha regata? 15 minutos, 20 minutos, 25 minutos? 15 minutos. 20. 20 minutos. Poden competir mulleres xunto cos homes nas competicións de traiñeiras? O sea... Homes e mulleres xuntos? No. Sí, hai varias patroas de equipos que son mulleres, en Mugardos, en Perillo, en Amegrove. Ah, vale, patroas, vale. Pensaba que era os mesmos que reman, homes e mulleres, vale, sí. Van máis remeiros nun batel ou nunha traiñeira? Nun batel. Joder! Nunha traiñeira. 6 máis o patrón. No batel van 4 máis o patrón. No Morrazo hai 2 equipos que compiten na Liga Galega. Diga un deles. Tirán. Non. Meira. Sí. Tirán participa na ACT. ACT, Cal é o premio que se adoita entregar ao gañador dunha regata? Unha bandeira. Ben, correcto. Cal é a diferencia entre banco fixo e banco móvil? Que nun desplazaste, non? Ten un asiento móvil e outro vas fixo. O asento, precisamente. Pode un remeiro alternar banco fixo con banco móvil? Sí. Hai varios casos olímpicos galegos como Juan Zunzunegui que fai. Hai algunha proba de remo de banco fixo que sexa olímpica? No. Moi ben. Só son as de banco móvil. Ben. Bueno, ben. Como sempre, agradecerlle aos nosos convidados, a Teresa Portela neste caso, a súa deferencia. Bueno, non estivo demasiado ben no test. Eu creo que, Beni, que é o momento de propoñerlle que se una a vos e que aprenda... A verdade é que encantado, seguramente que, bueno, home, é un fenómeno, esa muller, Teresa, é un... Será olímpica... Un fenómeno, o sea, físicamente, vela é espectacular, non? E xa ves o nivel que ten, o nivel deportivo é altísimo, non? Estamos falando de palabras maiores, non? Ele é banco móvil, adaptaríase a banco fixo? Non, ela non é banco móvil, ele é piragüista. Bueno, piragüista. Que é diferente, que non é remo, é piragüismo. Sí, eu creo que sí, sí? Eu penso que sí. Home, non dun día para outro, pero eu, se quixera vir a probar, encantado. Bueno, pois convenimos a conversar tamén un pouco da Liga Euskotren, da Liga Feminina, que, bueno, descansou esta fin de semana, Beni, pero xa vivistes unha primeira fin de semana máis con intensidade, clasificatoria. Como estás a ver o equipo esta temporada?
Ben, é moi bo equipo, é un equipazo. Bueno, primeiro xa felicitar a chavala que teñen un mérito increíble, non? Levamos un susto sábado en Portugalete, un ventarrón tremendo. E bueno, pues a salida un pouco mala, por comentar un pouco a regata, porque a verdad que quedei desconcertado. O sea, hasta estaba tomando os tempos e vexo na primeira mitad do primeiro largo, o sea, tomei unha referencia que non había tempos de GPS. 20 segundos nos levaba, dixo, que un gollas malo tempo, imposible isto, bueno. Pois foi así, a verdad que foi unha regata rara, pois comentando con elas, bueno, pois, oye, pois saliron mal, que se cruzou o barco, logo metémonos detrás dentro arriba e nos liamos, porque ao adiantarlles tamén, teste que meter o medio da... Eu estaba subindo a marea, mareas vivas, un vento que entraba por ali tremendo, e nos liamos a manta e tremendo, chegamos con 30 segundos atrás, vale, eu hasta a comunicación con elas, pois foi, pero no que lles digo que íamos 30 segundos atrás, non lle digo, bueno, foi, estamos todo un pouco, todos, eu tamén perdidos un pouco, non? Falta de competición, falta de referencias, eu estaba bastante confiado porque vi o equipo que funcionaba moi ben, que andábamos bastante ben, dixen, bueno, subiría o nivel, pero nós tamén, o barco andaba bastante ben con respecto a outros anos, e estaba tranquilo, pero visto aquilo, dixen, mi madriña, en que lío nos metemos. O domingo demostrastes... O sábado, sí, o domingo mellor, sí. O domingo, sí, salimos con moitas ganas tamén, había que facelo ben. Pero vai a ser unha Liga Euskotren moi igualada, moita igualdade entre os 4 botes. Sí, moi igualada e moi bonita, creo eu, porque, bueno, se a igualdade tamén é espectáculo, non é do que se trata. Eu creo que sí, está ben, melloraron moito estes equipos, a verdad que Zumaya sorprendeume, Guetarias estaba aí, e San Juan tamén sorprendeume moito, San Juan fixo o mellor largo de volta o outro día, o sea, o domingo fixo o mellor largo de volta, e en cambio nós fixémolo, quedamos cuartos, e o día anterior, sábado, fixemos o mellor largo de volta tamén, cerquiña, pero o mellor. Iso tamén era un indicativo, se analizas un pouquiño os tempos, non un indicativo, pero algo pasou porque estamos aí, se faz un largo de volta, o mellor largo de volta, é que na ida pasou algo. Non sei que pasou, cruzouse o barco a patrona, metémonos detrás, nos liamos ali, e bueno, estamos aí, vai ser difícil, pero estamos aí. Pois veremos o que depara esta Liga Euskotren, da que tamén estaremos moi pendentes. Bueno, pois case voando ou vogando fuésenos este terceiro programa da temporada. Dani, moitas grazas por estar connosco. Que tirán veremos a partir de agora? O mesmo ou ti crees que pode subir o equipo un punto máis? Bueno, iremos subindo, iremos en progresión e sobre todo porque se acercan as regatas en mar aberto e son circunstancias pois que a nos gustan, nos sentimos cómodos. Moi ben. E Beni, as rapazas, outra vez gañar a Concha, gañar a Euskotren, teñenos moi mal acostumadas. Sí, home, isto non se pode decir, home, non se pode aventurar resultados, e menos eso, non se pode decir. Estamos aí, estamos traballando, a nos venos ben o tempo, porque vamos a ir mellorando, porque xuntámonos prácticamente aí un mes, aínda non, entón eu creo que este equipo ten que progresar, e de feito estáse notando a mellora, non? Día a día, pois vamos axustando, vamos conxuntando mellor, en mar fixemos poucas xornadas de mar, bueno, aí temos un pequeniño hándicap, pero bueno, eu estou contento, estou moi contento con elas. Merecen, xa che digo, o mérito delas, eu pouco máis que estar aí con elas, bueno, animar, e vamos aí, e poñelas no seu sitio e tal, pero bueno, teñen moito mérito, chavalas, moito mérito. Moitas grazas, Beni, moitas grazas, Dani, e a todos vostedes. Emplazámolos pro vindeiro domingo, outra vez, o resumo do mellor no mundo da traiñeira. Sometimes I hide, oh my
mind, on my mind, on my mind, on my mind. There's a thing that I can't explain. And I'm quiet, yes, I'm quiet, very quiet, really quiet most of my time. On my mind, on my mind.